Pero buenas, hombre, buenas noches. Doctor Bellino. ¿Qué pasa, amigo? Non lle dou dada mau que veño cheo de cacharros. Usted parece un... Pere. Parece que vende a feira, Dios mío, querido. Eh, Séntese aí, ande, séntese aí. Pero será exagerado usted? Cousa exagerada, chico. Fará falta vir co cacharro e está a consulta, home. Fai falta vir con esto. Cale por Dios que eu... A min este calor a min mátame. No, mátame. Eu non vos son persona con este Bueno, calor. usted non é persona nin con él, nin sin él. Esta noite parecía un carneiro ao espeto, Dios. Volta pa aquí, volta pa lá, só me faltaba a salsa chimichurri. Que exagerado, Sardo, hai que ter moito cuidado co estas vagas de calor. Bragas. Vagas. Olas de calor. Olas. Olas de calor. No, isto debe ser un mollo, Hai que ter cuidado. A ver, eu doi uns pequenos consellos, eso é para todos en general, Isto hai que protegerse. Non se pode salir a mediodía para fora da casa. Non se non sale, Claro, teito má a dormir. Hai que hidratarse. Xa lle meto yo viño de carallo estes días, meto lle... No. Tiño un pipote ali na bodega fresco. Agua. Viño Agua non. beba usted, home. Viño non, hombre. E despois, home de Cristo. A verdad que poñen unha roupa un pouco fresca, porque un pantalón de tergal, unha camisa de felpa, unhas pantufas. Ora, con este calor, venga, bola leche. Pero ponte vai, home. Hostia, a miña roupa, de verao, De verao isto? A ver, é a mesma cá de inverno, só que sin calzoncillos. Bueno, carallo, pero vamos. Sí, porque... Pero que necesidade temos de saber eso? Pero non me... Vamos a ver. Sabe como me pasou? Non me diga que anda sin calzoncillos, Cristo. Sabe como pasou? Home, non. Os quixen sacar do calor, derreteronse, pejáronse ao coiro, tuven que andar con a espátula rompida. Llorando sin el herbou máis fresco, vou ver. O sea, anda usted ahora con libertad, que faga o que queira. Anda aí o Anda aí a barajo. cousa libre, bueno. Pero digo unha cosa, aquí a mí hai algo que non me cadra. Que veña o chisme funcionando sin cable. verdade, É unha batería. É Bluetooth. Digo eu, que ten que ver o calor co ollo ise que trae usted eso aí. Que ten que ver? O ollo? Sí. Pois tamén lle foi culpa do calor. Yo, pero hinchou o ollo co calor ou que? Que va. Pero que lle pasou? Home, a ver. A noite pasada estábamos eu e Mar Generosa ali na habitación con esta temperatura altísima e díxome que a poñera a 4. Coño! Díxolle Generosa que puxera a 4. Díxome, claro, que el calorazo, que lo tal, os dous ali na habitación e díxome ela, Lisardo, ponme a 4. Dixen, hostia, como a mir vaca. Una poñera aí... Carallo, con Generosa, pensei que Generosa fora tan fogosa. Sí. Bueno, xa había unha canción, acórdalle, que decía cuando llega el calor, las chicas se enamoran. Efectivamente. Eu creo que se cantou Generosa mala vez. Eso pensei eu tamén, porque, claro, estábamos ali os dous, e dixo, Lisardo, ponme a 4, entón dixo, pues nada, voume poñer o choio, quitei a boina, que collín o... Que? Quitou a boina. Quitei a boina, claro. Pero usted dorme ca boina posto. Sí, bueno, a ver, a veces, en casos especiales, quito a boina e os calcetís, pero a usted que lle importa como duro? Bueno, nada, hombre, cada un que fa o que queira. Quitei a boina, puxo o choio, collín a Generosa, puxen a 4 e zorrejoume unha hostia, mira como me deixou o ollo. Madre querida. Como? Así? Oye, eso foi dun hostia de Generosa. Elo. Yo ollo. O ollo non sei onde vai. Como O ollo sabe onde vai? estaba a ventana aberta, debeu saltar, levo toda a tarde en buscadil, nin puta idea onde vai. Madre querida. Habrá que lle poñer aí baixo, algo, ollo. Dios. Pois sí. Por eso tapei que me entraba o aire do ventilador no burate, jodíame. Pero habrá que lle farei unha cirugía ou poñer aí un corcho. Para ver, outro día. Digo, o sea que foi un zorregazo así. Pero vamos a ver, pero non foi ela quen lle pediu que puxera a 4. Eu non entendo, de verdad. Non entende? Non. Pero voulle explicar eu a mí. Mire, pois se fai un favor, vamos a ver, mire. Usted sabe o que é este cacharro? Pois sabrán que me mate, non sei o que sei que é. Este cacharro é o mando do ventilador. Vale. E mire pa aí. Sí. 1, 2, 3, 4. Generoso que quería que lle puñera a marcha no 4 ao ventilador, e eu entendín o que non era, apañei. Na vida. As mulleres non hai que elas entiendan. Que? Será animal, burro, que é usted máis burro que chamar. Tampouco se pase. Ai, Dios mío, moi ben, así que era o 4, pero era o 4 do ventilador. É burro, carallo, usted. É que de verdade, una miña
Ai, ai, ai. Non que che lle fendo a Vale, cabeza. perdón. Eu a usted lle faltei. O que pasa é que faime gracia, pero claro, Ai. usted xa estaba emocionado de que iba aí a 4 Claro. e era o 4 do botón. Pero... Que non se entende? Que non se explica, ben? Usted o que non lle pasa a usted de verdad. A ver, miren para mí. Que? Tirei que dar algo... Espera, que vou recetar algo porque... Pois dé mal, usted... pollo, porque a verdad que agora co aire métesemo aí. Sí, claro, métese as areas no aí. Estamos cocendo aquí, un dirá o ollo. Un dirá o ollo. Había que comer o gato, sabe Dios. Que me dou unha pomadiña po ollo. Un pollo... Sí e non. Sí e non. Como si é, non? Sí, é que mire, estuve pensando unha cousa. Claro, tuvo o problema do 4. Despois do 4, ven o 5. Xa sabe a rima do 5. Sei que fa olla rima, pero... Claro, yo este coño toda tremenda, entonces, por si acaso lle ven co do 5, lea o que lle puxen aí. Vaselina. Vaselina. Pero este está decarallado. Non, coño, vaselina para que lle dé aí. Pero me cago en diola, deme algo pollo que me pica. A vaselina é pollo, pero é pa outro. Carallo, veña aquí. Deme algo pollo. Pa outro. Pero será mangante eu con este dolor que teño. Veña aquí, hombre. Consulta, consulta.